Onde me teño que pasar tamén, e nós temos que pasar, se non fuches tú, porque eu non fun nunca, e iso hai que probalo, é o Samaín en Cedeira. E Hilda, como cedeirense de pro, agora vainos a retransmitir, como se fora aquí unha periodista, unha xornalista deportiva, do desfile de fantasmas, non é así, Hilda? Pasarrúas de fantasmas que aquí as tedes, pero non están solo as fantasmas, está tamén a Santa Compaña, está o casco histórico de Cedeira a escuras, e vedes que aquí está todo, mira, aí tedes a Santa Compaña, ímonos a chegar a Santa Compaña, que se nos escapa, por aquí a tedes, mirade. Como está aquí, cruce de fantasmas coa Santa Compaña. Isto só se pode ver no Samaín de Cedeira, que por iso leva 36 edicións. E aquí temos toda a xente, parece que hai xente que está asustada e outros parece que están a risas. Vamos comprobar a ver en quen surtiu máis efecto. Por aquí estades asustados! ¿Cómo vices a Santa Compaña por aquí? Bueno, bárbaro, lo vivimos todos los años con mucha emoción, con mucho... O mellor día do Samaín, non? O mellor día do Samaín. El mejor día de Samaín, el mejor día. Aquí temos a xente que vende un desfile. Asustadevos moito por aquí? No. Por aquí asustadevos? Yo no. Nada, nada. Una pena, Por aquí asustadevos? Sodes das que metedes susto. Que facedes máis no desfile? Asustar ou meter... Asustarnos. Sí, ellos asustan, yo no. Ti non? Por que non te asustas? Porque no me da miedo. Pues mira, qué valentía hai en Cedeira, qué valentía, mirad, de toda a xente que vai xa, había monstros, Santa Compaña, fantasmas, por aquí asustades moito, ou asustas ti, non? Asustei. Asuste moita xente. Moita. Por aquí, como vichedes o desfile, asustaches ti? Moi oscuro, estaba moi oscuro. Moi oscuro, non había luz. Todo negro. En todo o casco vello non había luz. Nada, non había nada, vino todo negro. Moi negro, moi negro, moi negro. Moito. Vamos a ver, por aquí vedes que hai moita xente, toda esta xente estaba no desfile con Cedeira a oscuras, co todo o casco histórico cheo de Santa Compaña, de fantasmas. Vamos comprobar por aquí o nivel de susto. Asustádevos moito por aquí? Bastante. Bastante, ves? É que a xente ten medo. A xente ten medo porque non todos os días se ven fantasmas, Santa Compaña, monstros, había un gusano de luz. Por aquí temos a todo o mundo, baixan con cara de alegría, non se deben de asustar moito. Asustádevos vos. Mira, ves, están con susto no corpo aínda. Por aquí aínda baixa algunha xente con susto no corpo e imos comprobar os últimos rezagados do desfile a ver se veñen asustados ou non. Por aquí houve moito susto. No, porque no podíamos ver, había tanta gente que non podíamos ver. Mira, había moita xente, moitos fantasmas e a Santa Compaña. Así que daqui nun ano xa van 36 edicións a pola 37 do Samaín de Cedeira. A ver. Lamela que eu padezo do corazón, padezo do corazón, un pouco de respeto. Había que intentalo. Eu máis que medo estaban impresionados por ver a unha das mulleres máis importantes de Cedeira como é. Home, dende logo.